Primeira fin de semana de xullo sufocados pola calor extrema e así están, desta hora, imaxe en directo, na praia de Samil en Vigo, aos topes e coa xente buscando refresco. Non cabe, xa ven, ninguén máis. Cuidado nestas horas coa calor, porque prácticamente toda Galicia está por riba dos 30 graus. Boas tardes. En Ourense agárdase a máxima do día, Demetrio Morenza. Sí, en contraste con esas imaxes que se vían na praia, aquí en Ourense casi ninguén polas rúas, insoportable casi estas temperaturas que a sombra xa superan os 37 graus e que se prevé que puedan superar os 43 ao longo desta tarde. Aquí intentan convivir con estas temperaturas extremas e os máis afortunados acheganse á costa. É horrible. Hoxe dan 43 grados, pero a sensación térmica é de moito máis. As 8 da mañá ainda sale fresco, pero agora é insoportable. Cerca está a praia, parece que non, pero é outra cousa. E máis ben comidiñas frescas, sin saladillas, salpicóns. Os Estados Unidos celebraron esta madrugada os seus 250 anos de historia. Unha celebración accidentada cun calor abrasador e con evacuacións por treboadas. Os fogos de artificio deron paso a un pequeno incendio na ponte de Brooklyn en Nova York. No seu discurso, o presidente Trump enxalzou a grandeza do seu país. E atendan porque foi unha historia de película. Hai 15 anos do roubo do Códice Calixtino da Catedral de Santiago. A policía detivo o ladrón, un electricista que traballaba no templo e que tamén levara máis de 2 millóns de euros. Primeiro domingo de xullo e Galicia celebra numerosas festas. Na Estrada viven hoxe o segundo curro da Rapa das Vestas de Sabucedo. En Cea homenaxean o seu principal embaixador no mundo enteiro, o pan. En Monforte o viño da Ribeira Sacra ten esta fin de semana o seu escaparate cos seus caldos da viticultura heroica. Unha xornada máis, comezamos facendo repaso das alertas activadas pola calor en Galicia. En nivel máximo de risco temos 120 concellos, son os debuxados en vermello. Prácticamente todo o interior, podeno comprobar, da comunidade. En nivel laranxa, as Rías Baixas e a Conca do Miño en Ourense, que suman unha xornada máis en alerta. Toda Galicia segue pendente dos termómetros, e coas distintas alertas activadas, compre seguir as recomendacións porque a nosa saúde, xa saben, pode estar en risco. E que as temperaturas en case toda a comunidade, salvo contadas excepcións, moi contadas, están por riba dos 30 graus, pero que hai vilas que durante a noite non baixaron desa cifra. Ollo, de seguro folles imposible dormir en Lousame e tamén en Carnota, superando os 31 ás 4 da mañá, tamén o termómetro pasou dos 31 graus esta madrugada en Pollo, no litoral pontevedrés, e en Vigo roldaron, xa ven, os 30 graus. Imposible conciliar o sono. Todo isto cando marcha o sol, pero cando sae o termómetro dispárase e hoxe imos superar os 40 graus en varios puntos. Demetrio Morenza, que temperatura tedes agora mesmo aí en Ourense? Pois aquí agora mesmo os termómetros marcan, ollo, a sombra, os 37 graus, porque ao sol algún deses termómetros que están polas rúas desta cidade xa superan os 40 graus, xa hai un par de horas. E as previsións apuntan que ao longo desta tarde poderían superar o rexistro máximo alcadado onte e que poderían chegar ou superar incluso os 43 graus. Hoxe explicaban os ourensáns que aproveitaban sobre todo as horas máis frescas. A mañá cedo ou a noite poder sair porque agora é imposible expoñerse a estas temperaturas, que máis e que menos intenta refuxiarse e refrescarse de algún xeito. A noite volveu ser abafante en moitos puntos da comunidade. De madrugada os termómetros subiron por riba dos 30 graus, sobre todo no interior de Pontevedra de Ourense, e non deixaron de subir dende entón. Desta hora xa se achegan os 40 graus en puntos do interior. De feito, a Xunta decretou unha alerta vermella por calor en prácticamente todo o interior da comunidade. As Rías Baixas están en alerta laranxa e só se libran da calor abafante na Mariña de Lugo e na costa norte da Coruña. Unha vaga de calor que aínda nos vai acompañar uns días. Pero está pegando duro. Nós que vivimos aquí ao lado do río, pero é horrible, é horrible. Hoxe dan 43 grados, pero a sensación térmica é de moito máis. Lo pasamos fatal, nos damos dormidos pola noite, ventiladores, duchas con agua fría. Dentro da casa é dificilísimo de levar, porque fai moito calor, tes que ter o aire acondicionado posto ou non vives. E fora, pois,
Tiñas que haber salido antes da casa porque ás 8 da mañá ainda sale fresco, pero agora é insoportable. Y si no, quedarte en casa con mucho ventilador, mucho tal, salir a última hora, adaptarte, como todo en la vida. A calor extrema pode acarrear riscos para a saúde, especialmente entre os máis vulnerables. Para evitar sufrir un golpe de calor, debemos lembrar beber moita auga, levar roupa lixeira e cubrir a cabeza e evitar, na medida do posible, a exposición ao sol nas horas centrais do día. Con estas altas temperaturas, moitos concellos comezan a pedir que se faga un uso responsable da auga para evitar problemas na suministración. Bea Pérez. É o caso de onde nos atopamos en Xunqueira de Ambía. O Concello detectou nos últimos días un consumo excesivo de auga, por iso emitiu un bando lembrando que non se poden encher piscinas nin regar hortas ca auga da traída. A poboación aquí durante o Vao multiplícase, por agora non hai problemas na suministración, pero temen que se non se fai un uso responsable da auga poida habelos. Abrimos a villa en Xunqueira de Ambía e por agora non hai problemas de auga, pero o Concello xa detectou consumos abusivos. Unha noite concreta, entre as 12 da noite e as 7 da mañá, do depósito que temos no punto máis alto, que é no Monte de Padroso, consumíronse 250.000 litros de auga. Unha poboación de menos de 1000 habitantes. Entonces, é que se enchen piscinas, a xente rega, e se empezamos no mes de junio xa a detectar esos consumos bestiales, cando aumenta a población, cando viña todo o mes de agosto, pois a situación vai se facer moito máis peliaguda. Abastécense bombeando a auga do Arnoia, temen que o sistema non soporte este consumo excesivo, por iso emitiron un bando advertindo que a auga da traída só se pode empregar para uso doméstico, nin para encher piscinas, nin para regar. Aquí o problema co servicio de abastecimiento de agua non vale para nada. Me dicen no mes de agosto, no mes de setembro, cando o río baixa pouca auga, pode entendelo, pero a día de hoxe case todo o mundo, o que menos ten unha piscina na casa, de algún sitio enche. Si non nos responsabilizamos colectivamente, se consume mucha máis. Somos moi conscientes do uso de consumo. Entón, aquí temos un río estupendo para bañarnos e unhas piscinas municipais estupendas. Chamamento a un uso responsable da auga da traída que atopamos tamén noutros moitos concellos galegos. Este é o bando que colgaron en Esgos. Hai aldeas que triplican a súa poboación no verán e, aínda que os mananciais teñen auga, un uso abusivo, alertan, podería obrigar a adoptar restriccións para garantir o abastecemento. 14 comunidades activaron este domingo avisos por temperaturas extremas con máximas previstas de ata 42 graus no primeiro día dunha vaga de calor que se vai estender polo menos ata martes. Hai perigo importante con nivel laranxa, ademais de na nosa comunidade. En Andalucía, Aragón, Castela-A Mancha, Cataluña, Extremadura e Madrid. Permanecen tamén en nivel amarelos veciños asturianos, Baleares, Castela e León, Navarra, o País Vasco, a Rioxa e Canarias. Segundo os datos da EMET, as temperaturas van ser moi altas, tanto as diurnas como as nocturnas. Ben o notaron, por iso advirte a través das redes do perigo que supón para as persoas este tempo máis vulnerables. Ben, despois volveremos con toda a información sobre a calor e agora imos continuar con máis asuntos que tamén teñen que ver coas altas temperaturas. Son os lumes, porque en Girona os equipos de extinción foron quen de estabilizar o incendio que arrasou máis de 2.300 hectáreas no Baixo Ampurdá. Logo de 3 días de loita contra as lapas, o lume dase por estabilizado, pero os efectivos continúan a traballar, sobre todo ante a previsión de altas temperaturas para hoxe. Tardarán días en extinguir por completo o incendio que afectou sobre todo o espazo natural de Les Gabarres. Hoxe, finalmente, levantouse o confinamento que afectaba a uns 10.000 veciños de 7 municipios. Máis preocupante é a situación do lume que se declarou preto da Serra da Aguara, en Huesca, que queimou xa unhas 200 hectáreas. Un cambio no vento esta madrugada reavivou un incendio case controlado e mesmo foi necesario evacuar varios veciños. Un dos peores momentos foi cando as lapas se achegaron a unha empresa de pirotecnia, pero finalmente conseguiron que o lume non se achegase ás instalacións. Na zona seguen a traballar a estora máis de 200 efectivos e 16 medios aéreos. E imos agora con máis información. O 4 de xullo, polo que os Estados Unidos cumpriron os seus 250 anos de historia. No seu discurso, o presidente Donald Trump enxalzou a grandeza do seu país nun 4 de xullo accidentado.
A imaxe dun raio impactando sobre a Casa Branca serve para ilustrar o axitada que foi a celebración dos 250 anos da independencia dos Estados Unidos. A emblemática Explanada Nacional de Washington, que acolleu os actos institucionais deste 4 de xullo, tivo que ser evacuada temporalmente por unha tormenta que deixou descargas eléctricas e ventos fortes. Pero é que antes a intervención do presidente xa tivera que ser aprazada pola vaga de calor que, como aquí, tamén están a soportar os estadounidenses. En Washington chegouse aos 39 graus, igual que en Nova York, onde os festexos foron aínda máis accidentados se cabe. Os fogos artificiais deron paso a un pequeno incendio na ponte de Brooklyn, así que por primeira vez o discurso de Donald Trump non foi o máis incendiario da noite. O republicano enxalzou a grandeza dos Estados Unidos nunha mensaxe na que segurou que ninguén poderá emular o poderío da nación norteamericana. Good evening, America. If you think that was easy, it wasn't. Ás portas das eleccións de medio mandato reiterou as súas advertencias sobre a ameaza do comunismo e aproveitou para defender a súa reforma electoral que endurece os requisitos para rexistrarse e poder votar. Cando rematou o presidente, máis fogos artificiais, xa a medianoite case 2 horas despois do previsto. Cuns 850.000 proxectís pirotécnicos lanzados dende 10 puntos, foi o maior espectáculo destas características que se viviu nunca na capital estadounidense. Por certo que falando de incendios, Portugal conteu o gran incendio de Bousela, conseguiu contelo e xa está estabilizado. Imos agora cara a Venezuela porque continúan ali os traballos de desentullo coa esperanza de atopar alguén con vida. Xa van 10 días dende os tremores e cada vez volvese máis difícil. Mentres, a axuda segue sendo crucial. Hoxe entramos nunha cociña onde preparan milleiros de xantares para os afectados. Rosa Conde. Ante a falta de axuda oficial foron o propio pobo o que se uniu. Fixamos nestas cociñas, máis de 400, 500 persoas traballan aquí cada día en grupos 24/7 facendo unhas 5.000 comidas diarias porque queren que chegue todo isto a quenes perderon o todo no terremoto. A situación é complicada, difícil, pero tamén existen estes momentos que fan a xente que está pasando peor recuperar a fe, a esperanza e, sobre todo, sentir o cariño dos seus veciños. Venezuela non perde a esperanza de atopar máis superviventes entre os entullos. Un día máis a maquinaria tira estruturas dos edificios xa moi danados polos sismos e remove entre os cascallos na procura dos corpos de novas vítimas ou de posibles, aínda que xa improbables, superviventes da catástrofe. Día e noite non cesan de traballar. Yo no podía quedarme en mi casa con los brazos cruzados y ver como el sufrimiento de los conocidos. Os tremores deixaron milleiros de vidas rotas e familias sen fogar. En este edificio fallecieron 4 personas, entre ellos estaba mi papá. Fueron 39 segundos que no nos dio tiempo de nada y de pronto se vino todo abajo. Aínda queda moito traballo por facer, pero equipos internacionais de rescate comezan a retirarse. A presidenta encargada de Venezuela condecorou grupos de rescatistas internacionais como os do Reino Unido, Qatar, Francia, India, Barbados, o Brasil e Argentina. Tamén impuxo medallas aos cans de busca e rescate. Por el agradecimiento profundo que tenemos con cada uno y con cada una de ustedes. Delcy Rodríguez anunciou medidas económicas para axudar as familias afectadas. Falou dun pago mensual polos vindeiros 6 meses sen concretar a contía. Ya hemos establecido contacto tanto con la banca pública y privada para activar la cartera hipotecaria con un hasta 80% de subsidio. Ese anuncio chega en medio de episodios de malestar no estado da Guaira, onde claman por máis axudas para seguir recuperando corpos, así como para reubicar os sobreviventes. Mentres o hospital de campaña instalado pola Cooperación Española comezou a operar nun parque de Caracas, onde hai decenas de tendas de campaña ocupadas por afectados. Pois o Papa León XIV lembrou esta mañá as vítimas do terremoto de Venezuela no Vaticano, tras o rezo do Ángelus Dominical. Asegurou que reza polo pobo venezolano neste momento tan complicado para eles. Recuerdo siempre en mis oraciones a las víctimas del terremoto y a todo el pueblo venezolano
que el Señor los sostenga en este momento tan difícil. E imos xa coa actualidade política porque en Sevilla Juanma Moreno tomou posesión esta mañá como presidente da Junta de Andalucía. O Popular, que quedou ás portas da maioría absoluta nas eleccións autonómicas do pasado 17 de maio, prometeu manterse fiel á vía andaluza do diálogo durante unha legislatura que agarda que sexa longa e frutífera. Moreno defendeu os acordos como que subscribiu con Vox como parte esencial da democracia. No acto estivo arropado, entre outros, polo expresidente Mariano Rajoy e pola súa familia. Así que, presidente, gracias como siempre. Voy a ser fiel a mí mismo y al modelo que ha hecho de Andalucía en estos años una comunidad más próspera, un referente de estabilidad, seguridad y también de entendimiento. Los valores no cambian. La vía andaluza de serenidad y diálogo sigue vigente. A vicepresidenta terceira do Goberno, Sara Agesen, comparecerá o próximo mércores na Comisión do Senado que investiga presuntas irregularidades na xestión da SEPI. Precisamente, a presidenta desta entidade foi imputada esta semana no caso Leire Díez, tamén a directora da Garda Civil. Deste xeito, son xa máis de 120 os imputados en causas que afectan o PSOE, o Goberno ou a contorna de Pedro Sánchez. E golpe da Garda Civil en Toledo a un grupo criminal que asaltaba camións en marcha para roubar mercadorías. Hai de detidos por roubar todo tipo de produtos valorados en máis de 480.000 euros. A organización dispoñía de vehículos adaptados para roubar co coñecido como método do surfeiro. Cando o camión obxectivo circulaba lento, aproveitaban un cambio de rasante para aproximarse a outro vehículo na parte traseira e sustraer o material. En Palmés, en Ourense, un home foi localizado a primeira hora da mañá despois de pasar toda a noite perdido no monte da parroquia. O home que se desorientou e caeu nunha zona de difícil acceso foi atopado con algunhas mazaduras, aínda que en bo estado. O desaparecido saiu a monte a primeira hora da noite e perdeuse, pero puido compartir as coordenadas da súa localización cos seus achegados que mantiveron o contacto telefónico sempre con el. A procura prolongouse durante toda a noite. Dice que lo atacó un jabalí. Y entonces traía los rasguños de un jabalí aquí en el cuerpo y después todo como si lo acuchillaras así todo, como si pasara por una alambrada de pinchos. Venía todo y desorientado, claro, desorientado. Pero el caso es que está bien, vino bien y es una alegría para todos. E o bañista falecido onte pola tarde no río Ulla, na Estrada, tiña 35 anos e era de orixe brasileira. Segundo as primeiras informacións, entrou na auga preto da praíña de Pontevea con outros compañeiros de traballo para refrescarse. Despois de cruzar o río, cando regresaban á beira, sentiuse indisposto e xa non puido chegar á beira. Os seus acompañantes conseguiron sacalo da auga e iniciaron as manobras de reanimación á espera de que chegaran os sanitarios, que só puideron finalmente confirmar a morte do home. E imos agora cun roubo de película. Así foi o furto do Códice Calixtino, que esta fin de semana cumpre 15 anos. De seguro que todos o lembran. No 2012, un ano despois, a policía detivo o ladrón, un electricista que traballaba na Catedral de Santiago e que tamén levara máis de 2 millóns de euros. Así ocorreu todo. A subtracción do Códice Calixtino do arquivo da Catedral de Santiago está considerado xa como o roubo do século. Así contamos hai 15 anos a desaparición do Códice Calixtino, unha especie de guía manuscrita do Camiño de Santiago que data do século XII. Nun primeiro momento, todo apuntaba a un roubo por encarga para vendelo no mercado negro, e é que o seu valor calculase en millóns de euros. El que lo llevó sabía de qué se trataba, sabía del incalculable valor y sabía cómo llegar a él, o si no lo sabía, lo averiguó para poder llegar. Pero a realidade sempre supera a ficción e a historia detrás deste suceso rematou parecéndose máis a un drama costumista que a un thriller de James Bond, porque o caco resultou ser Manuel Fernández Castiñeiras, un electricista que facía chapuzas na catedral. Despedírono e quixo cobrarse así a súa indemnización ou a súa vinganza, seica non quedara satisfeito cos máis de 2 millóns de euros que collera das colectas. Un ano despois do roubo, a policía prendeu o ladrón e deu co códice, gardábao nun garaxe do Milladoiro, preto de Santiago, sen facerlle nin caso. Por sorte, o libro estaba en bo estado. En una caja con sacos de cemento y baldosines y cosas de esas al lado, pero estaba bien protegido, estaba dentro de 4 o 5 bolsas.
O electricista foi ao cárcere, condenárono a 9 anos de prisión, pero non chegou a cumprilos. En 2019 deronlle a liberdade por padecer unha enfermidade incurable e en 2024 faleceu. Pero se quedamos co lado positivo deste episodio, o Códice pasou de ser unha xoia máis ou menos descoñecida a aparecer nos medios de comunicación de todo o mundo. Unha editorial acaba de sacar 500.000 de reproducións deste tesouro en forma de libro. Pódese mercar por 2.100 euros o exemplar. O primeiro xa ten dono, o Papa León XIV. O código QR chega tamén aos cemiterios, o de San Vicente de Cerponzóns, en Pontevedra. Estreou hoxe un código QR nun dos seus panteóns. Escaneando o código cun teléfono móvil podemos coñecer a vida das persoas que están ali enterradas. A idea partiu dun fillo e neto dos defuntos, porque, como el mesmo di, as súas vidas merecen ser lembradas. Juan José Esperón ábrenos as portas do seu panteón familiar. Neste código QR decidiu rexistrar as historias de vida das persoas que están aquí enterradas, os seus pais e os seus avós. Que son as lápidas, son os nombres das persoas que están aí falecidas, pero o QR é a vida deles. E o cementerio debe de ter vida. Entre esas vidas están a de Juan Esperón, albanel que en 1950 migrou a Argentina, Jesús Recarei, condutor e cobrador de tranvía, Ramona Cochón, labradora, e Carmen Recarei, coñecida na aldea por rexentar unha taberna. Carmen Recarei Cochón, filla de Jesús Recarei Lorenzo e Ramona Cochón Ramos, coñecida en toda a parroquia como Carmen de Arróns, ou a Taberna de Arróns. A súa taberna convertiuse nun punto de encontro fundamental para a venciñanza. Jesús Recarei Lorenzo, condutor e cobrador de tranvía, exemplo de constancia e responsabilidade. Naceu o 3 de febreiro de 1906. Pois tamén o que queira saber, imagínate, pois un tataraneto ou dentro de 20 anos, os descendentes dos que están aquí, saber de onde proceden. Juan José di que detrás de cada nome hai unha historia e unha vida que merecen ser lembradas. Por iso, quixo preservar a memoria dos seus e facelo na lingua que falaron en vida. Queremos que as raíces desta familia sigan nutridas pola memoria viva dos nosos bebanceiros, porque a súa historia merece ser contada e porque a súa lingua merece ser honrada, en galego, agora e sempre. Cando pasan das 3 menos cuarto da tarde, imos ver nas nosas cámaras web como está o tempo nesta xornada de alertas nalgunhas das nosas cidades. Imos ver en directo a Coruña, onde as temperaturas serán un chisco máis suaves, aínda que van superar os 30 graus, e xa no sur, Ourense, onde se van acadar as máximas de Galicia. Iso di a previsión. Imos tamén con outras zonas onde tamén vai apretar a calor. Temos aí Pontevedra e Lugo, que van hoxe superar os 35 graus. Pois retomamos neste punto a información sobre a calor porque volven a estar máis de 100 concellos en alerta vermella polas altas temperaturas. Temperaturas que son moi altas xa desta hora e a máxima prevese que supere ben os 40 en Ourense. Ali está Demetrio Morenza. Aquí seguimos á sombra, pero ollo, con un grao máis xa estamos a 38 graus e máis de 40 graus ao sol. E as previsións é que ao longo da tarde se poidan chegar aos 43 e incluso superalos, o que pode ser unha temperatura récord no que levamos de ano. Que máis que menos, dicíamos, intenta buscar algún tipo de refuxio, pero tamén outro colectivo que se está a ver prexudicado e moito con estas temperaturas tan elevadas que se están a vivir en Galicia estes días son os peregrinos que chegan a Santiago camiñando polos diferentes camiños de Santiago, así que para eles tamén moita precaución nestas horas tan complicadas por estas altas temperaturas. En plena vaga de calor, o Camiño de Santiago convertíase hoxe na xornada dos puchos a sombra e hidratación. Con 37 graus de temperatura previstos para Santiago de Compostela, a ruta volvíase un pouco máis custa arriba que de costume e cada peregrino loitaba ca calor aplicando as súas respectivas receitas. De momento levámoslo ben, hoxe fai día de calor, pero de momento levámoslo ben. A unha depende, pero estas horas de momento, con estas sombras e tal, levase ben. Intentamos salir muy pronto por la mañana, salimos a las 6 de la mañana y llegamos normalmente a las 12 o así, con lo cual evitamos bastante. Alguna etapa más larga que hemos llegado a las 2 sí que ha sido muy duro, pero hay que evitar el sol porque ahora te machaca mucho. Con moitos camiñantes procedentes do sur e do interior da península, a desfeita da calor notábase menos, aínda que a carga e o paso dos kilómetros ían deixando pegada no ánimo de algúns. Odio el calor, odio el verano por el calor. La experiencia ha sido buena en todos los aspectos, lo único que me esperaba menos calor.
Tiene su épica también, ¿no? El llegar así con este calor, es bonito. Comezar a andar a horas temperás, aproveitar as sombras, evitar as horas centrais do día para camiñar son algunhas das recomendacións que seguen os peregrinos. Por suposto, beber líquido resulta indispensable, sen esquecer a imprescindible crema solar. E todo por desfrutar da ruta sen sorpresas desagradables. Lo mejor, bueno, la gente que vas conociendo en el camino, los pueblos. Muy gratificante. Tenemos intención con el grupo de ir a la misa de peregrino y bueno, vivir un poco, ¿no?, lo que es ya llegar a Santiago, con lo cual contentos. Mais, como sempre acontece, cando xa se deixa entrever a Praza do Obradoiro, as penurias da ruta esquécense ao chegar a Santiago de Compostela. Reto cumprido. Pois, de novo, as praias das Rías Baixas volveron ser un refuxio onde paliar esta calor insá. Este domingo, a pesar das temperaturas, por fin empezou a correr un chisco de brisa. Estamos nunha punta da praia da Rodeira, o areal urbano da vila de Cangas. Matías, que é alemán e que hoxe volve ter moita calor, xa non atopa acougo na area. No seu macuto da bicicleta pouco leva máis que auga. Nada novo baixo o sol no medio dunha vaga de calor e baixo a alerta laranxa por temperaturas altas. Sí, claro, necesitamos agua todo el día, 2 litros, 3 litros, es el mínimo. Comeremos no chiringuito, froitas, ensaladas, productos frescos. Llevamos el agua para estar aquí 1 hora, hora y media. Auga, la mayoría de veces auga, pero bueno, cando vimos así con outras parejas e tal, temos vido, unha botelliña de albariño, na neverita e tal, sempre a sombra. Bocadillo, a veces, vegetal, ou unha ensaladilla, unha ensalada de pasta, ensalada, sí, con un termo destos de auga e unha fruta. Agua, fruta, un pouco de todo. Un pouco de todo. Ensalada de fruta, ensalada de pasta, un poquinho de todo. E ademais, deixei a comida media preparada, comidiñas frescas. Sin saladilla, salpicóns, moita fruta, melón, sandía. No, eso prefiero estar nun sitio fresco, a mellor nun chiringuito, pois non che digo que non, se ten unha boa sombra, pero na playa non. E coman ou non coman baixo parasol no Morrazo a imaxe hoxe é a mesma que no resto das praias do litoral sur, xente bañándose no mar para escapar da calor nunha Galicia que nos contan esta semana non parece Galicia. Esto es el clima de mi tierra. Yo soy murciano de nacimiento y es el clima que tenemos allí. É que temos o clima do sur ahora mismo. Totalmente atípico. Igual que en Murcia, en Málaga, en Cartagena. Que máis ou menos o que fai estes días aquí, pois é o que fai normalmente todo verán en Madrid. Os ventos frouxos do leste deixaron unha pequena brisa sanadora este domingo nas Rías Baixas. Pois non sabemos onde se estará mellor hoxe, pero vai ser unha xornada abafante con aviso vermello. Falamos agora do tempo con oso home do tempo, Xesús Peleteiro. Ollo, Xesús, porque, sabendo as cifras que tes aí detrás, Galicia boa parte por riba dos 30 graus, non? Sí, toda non, como dicía Astérix, queda aínda un reducto de irreductibles galegos que están nun refuxio climático. Falamos da Mariña e do Ortegal. Hoxe non tanto do Ortegal, pero sí na Mariña. Probablemente ali na Mariña pois non cheguen a eses 30 graus e os puntos onde o superen pois será por moi pouquiño. Pero no resto, fixadevos, como lle contaba eu David, na Bacía do Miño, en Ourense, máis de 42 graus, probablemente en Ourense, que xa andan polos 38, 39, cheguen os 43. No sur da provincia de Ourense superarán os 36, superarán os 39 no sur tamén da provincia de Lugo e tamén pola comarca de Valdeorras. O resto da provincia de Lugo, todo que non sexa a costa, pois vai subir dos 36, 37 na provincia da Coruña, agás na Costa da Morte que terán uns 34, todas as Rías Baixas van superar os 37 graus e o interior da provincia de Pontevedra tamén vai superar eses 36 graus. Canto ás temperaturas, vémolas aquí nas 7 cidades, vemos como a máxima vai ser de novo en Ourense, temperaturas algo máis agradables na costa, pero aínda así moi altas para esta época do ano. Canto ao ceo, pois pouca novedade podemos ter, esas nubes altas prácticamente en todo o país, no terzo norte os ceos algo máis despexados, pero traio boas novas, e é que a partires de mañá, polo menos na costa atlántica, van entrar brétemas que van a axudar a refrescar un pouquiño, por fin,
o panorama. Non será moito, serán un par de graus, pero vaise notar. No interior, mañá ainda teremos temperaturas altas, como as de hoxe, que temos, pois como vemos neste mapa das comarcas, superando os 30 graus, como dicía David, agás, pois na Mariña e Cecais tamén no Ortegal, nas 7 cidades, o que lles comentaba antes, na tónica de onte ou mesmo algo máis altas. Grazas, Xesús. Despois, polo miúdo, vai debullar no tempo, na sección do tempo, toda esta información sobre a calor. E viamos que a temperatura, por exemplo, no interior de Pontevedra, que vai chegar a cadar os 36 graus. Polo tanto, por exemplo, en vilas como a Estrada están lidiando con ela e tamén ao mesmo tempo celebrando hoxe unha das tradicións máis ancestrais de Galicia. A Rapa das Bestas de Sabucedo, que hoxe celebra o seu segundo curro, onde os aloitadores tratan de amansar as bestas para curtarlle as crinas e tamén para desparasitalas. Unha loita como as de hai centos de anos, a furia e a bravura da besta contra o poder humano. Sen máis, quen gaña? O cansanzo da pelexa. As bestas ceden e finalmente curtanlles as crinas. Separar os potros do resto das manadas para que non se fagan dano cando aloitamos e despois proceder a aloitalas para, pois como sabedes, rapalas, desparasitalas, ver que están ben e seguir cuidando delas. É unha pasada, verdade? Nunca, sempre que vexo os cabalos de cerca na casa delas, co seu avó, e isto me parece increíble, la verdad. Pois gustanos moito esta tradición, ademais a nos temos cabalos na casa tamén, e gustanos moito e nada. Unha tradición que pasa de pais a fillos con varias xeracións ás costas. O meu pai xa loitou, pero xa non aloita máis, xa está maior, e agora estamos o meu ircurmán e eu. Pois na familia, bueno, sempre viñeron e a min sempre me gustou, entonces pois xa levamos moito tempo vindo. E ti veste aí abaixo? Eu si, se por mí fora, se me deixaran. A expectación no curro de Sabucedo é máxima. Os chimpos dos aloitadores e moi pendentes das patadas e golpes das bestas, que non queren que ninguén se achegue a elas, porque descoñecen o que lles van facer. Pasámolo ben, o traballo que fan é maravilloso para os animales. Cabalos galegos de pura raza que volverán aos montes da Estrada para cumplir un labor, manter os montes limpos. Hai que ir polo menos unha vez na vida. E continuamos de festa, porque as elaboracións de 27 adegas da Ribeira Sacra conforman a oferta do Festival do Viño. Brancos e tintos son a carta de presentación destes caldos que xorden dunha paisaxe peculiar ao redor dos ríos Miño e Sil. A calor non desanima a hora de gozar dos postos do Festival do Viño de Monforte, situado no Paseo do Malecón, en no que participan 27 adegas da Ribeira Sacra. A xente pode achegarse e pode disfrutar das diferentes variedades que se cultivan na zona e tipos de elaboracións. Este es el festival donde se unen todas las denominaciones de origen, entonces aquí hay una representación muy grande de todas. Tenemos de la subzona de Amandi, de la zona de Chantada, entonces bueno, es el mayor escaparate que hay en esta zona. A paisaxe está moi presente na elaboración destes viños. Partindo da base de que somos viticultura de montaña, que é unha viticultura que non se dá en todas as partes do mundo, e despois traballamos variedades autóctonas, que iso tamén é importante, sabes, non temos variedades foráneas, entonces poñemos en valor o noso patrimonio vitivinícola. El viño para mí moi exquisito, fresquito, donde se siente la calidad. Buenos, verdad. Moi buenos, moi buenos. Tamén hai a posibilidade de achegarse á esencia destes viños mediante unha cata guiada. Vamos plantexar a Ribeira Sacra nunha conversa con 3 viños do mundo, non nese paralelismo estricto, sino nunha conversa directa, vendo as similitudes que poden existir desde os proxectos, as persoas que están detrás, o lugar de onde proceden, obviamente, e despois na parte da cata sensorial, pois empezar a apreciar, empezar a valorar os viños nosos cos viños do mundo, non? Unha oportunidade de degustar viños da Ribeira Sacra que se mantén durante toda a fin de semana en Monforte. Pois témolo viño, imos agora polo pan, porque é un produto básico, pero boísimo, e que nunca pode faltar coa comida e na mesa. En Galicia temos un conselo de calidade e hoxe celebra a súa festa. Ímonos en directo ata ali con Xoel Rodríguez para saber se xa levaches algún corroso o pan.
Pois, David, a pregunta non é se levei algún anaco á boca, a pregunta é de que pan estamos falando. Evidentemente, a resposta é do pan de cea, que hoxe celebra aquí neste Concello Ourensán a súa festa de exaltación, a número 33. Un produto que, moito máis que un alimento, é tamén un selo de identidade e de historia, porque a súa elaboración segue sendo a mesma dende hai séculos, porque se segue transmitindo precisamente de xeración en xeración. E hoxe, aquí, entre música, tamén artesanía e un xantar popular que acaba de comezar hai escasos minutos, é como celebran precisamente a exaltación deste produto, tamén entre o arrecendo a leña e o arrecendo a pan, nunha das citas, dende logo, de referencia gastronómica en Galicia. Faise no forno como antiguamente, a masas a man, bueno, con características como a fariña, a auga, o trigo, bueno, o de sempre. É unha tradición para nós vir aquí á festa do pan de cea. Levamos, pois, cantos, 30 anos. O pan de cea non hai outro como el. E a empanada xa non digamos, porque iso é o máis... ¿Qué te puedo decir? Mira, buenísimo. Hemos venido expresamente. Sabemos que es un producto que, bueno, difícil de encontrar, artesanal totalmente. E Alfonso Rueda participou nesta festa de exaltación do pan de cea. O presidente da Xunta estivo acompañado pola conselleira do Mar, Marta Villaverde, que ademais foi a pregoeira da celebración. O goberno galego pon en valor este produto artesanal, símbolo da calidade gastronómica galega e tamén motor económico do rural. En Ribadeo, o domingo de hoxe é especial. Celébrase o Domingueo Indiano, unha iniciativa dos comerciantes e do Concello na que reina o bo ambiente, as terrazas cheas, a boa gastronomía e a música en directo. Temos música indiana na rúa, temos as tendas abertas e, polo tanto, é unha forma de ofrecerlle á cidadanía, aos veciños e aos visitantes, unha alternativa de ocio para que poidan facer tamén as súas compras, tomar algo nas terrazas, comer e disfrutar deste día soleado que temos en Ribadeo. E a Coruña convértese esta fin de semana na capital do Radio Control. A cidade acolle unha das probas puntuables do Campeonato de España de coches eléctricos a escala 1/10, unha modalidade na que, ademais da habilidade do piloto, tamén conta a posta a punto do vehículo. Velocidade, precisión e máxima igualdade nunha xornada que encarrila os títulos nacionais logo de 3 días de competición. E hoxe teñen unha nova cita con talentos extraordinarios aquí nesta casa na Televisión de Galicia. Será a quenda de 8 novos concursantes que tentarán convencer o xurado de que son uns auténticos fenómenos. Antonio Garrido, María Mera e David Perdomo decidirán nun novo programa que concursante merece converterse no mellor talento de Galicia. Música... Borra la tristeza, calma la amargura. Bailes... e habilidades sorprendentes. Hoxe todo pode pasar nunha nova entrega de talentos extraordinarios. Isto é un talento extraordinario que só temos, señoras e señores, as galegas e os galegos. Saúde! Descúbreo a partir das 22 horas na Televisión de Galicia. Solo por isto. Iso ás 10. Antes, moito antes, contra as 4 da tarde, chega Tarde Piaches, así que conectamos cos compañeiros para saber que teñen preparado. Moi boa, Silvia. Moi boas, David, pois xa estamos todos preparados para comezar un programa que vai ser moi interesante. Teremos unha sobremesa na que agardo que participen todos dende a casa, porque falaremos da crianza dos nosos cativos, a de antes e a de agora. Estámonos a equivocar e teremos unha entrevista tan íntima, tan especial do noso actor galego por excelencia, Luís Taera, que agardo de verdade que non perdan hoxe Tarde Piaches e outras máis cousas. Pois estaremos pendentes. Moita grazas, Silvia. E imos agora, antes de rematar, cunha historia curiosa que queremos contarlles, porque durante anos foi considerado inmoral en España, o seu uso chegou a estar prohibido en moitas praias. Hoxe é o Día Mundial do Bikini, un traxe de baño de 2 pezas que revolucionou a moda e se converteu en símbolo de liberdades conquistadas. O 5 de xullo de 1946, unha bailarina de cabaré parisina luciu o primeiro bikini da historia, un traxe de baño de 2 pezas e apenas 190 centímetros cadrados de tea que revolucionaron a moda e a sociedade. O ombigo quedaba ao descuberto, unha ousadía impensable para a época.
A prenda era controvertida e tardou uns anos en popularizarse. O cine e estrelas como ela convertérono en icona de feminidade e de modernidade. En España, daquela baixo a estrita moral pública do franquismo, prohibiuse o bikini en moitas praias, pero a partir dos anos 60, a apertura ao turismo internacional acabou por normalizar o seu uso. 80 anos despois, aquela peza de baño tachada de pouco decorosa adaptouse a todos os gustos e a todos os corpos, converténdose nun básico imprescindible do verán. A historia do bikini fala de moda, pero tamén da evolución da sociedade e das liberdades conquistadas polas mulleres. Pois, ata aquí o telexornal, moito sentidiño durante estas xornadas que veñen con esta calor tan intensa e tan abafante. E moitísimas grazas por acompañarnos. Tamén moitas grazas a todos os compañeros que estiveron na rúa contándonos toda a información sobre este día.